Damos pasos deportes. José Antonio Gómez gañou a sexta edición do Trail de Ribeira. Máis dun cento de deportistas participaron o domingo no Duatlón Trail de Ribeira, organizado por Arousa Neo. José Antonio Gómez Ríos, do Club Art Graal Tri, foi o gañador na prova absoluta. David Calza, sin súa do Club Triatlón Costa da Morte, quedaba en segunda posición, mentre en terceiro lugar quedou Gabriel Castiñeira Pais, do mesmo club. Nuria Álvarez Céspede do Club Triatlón Baio facíase coa vitoria en feminino. O segundo posto foi para Nexi Arobic Yulilla. Na categoría de equipos, o primeiro posto foi para Natalia Raña e Sonia Costoya e o segundo para Antonio Oujo e Héctor Lorenzo. O terceiro posto foi para Paula Seoane e Fernando Ordóñez. O gañador en veteráns foi José Ramón Villanueva. Con saída e meta en coros, os participantes percorreron un circuito de 16 km pola zona da Carballa, a Saíñas e Riazor.